Queridas veciñas e veciños de Pontevedra, no meu nome, no nome do Goberno da Deputación de Pontevedra e tamén de todas as traballadoras e traballadores de esta vosa casa, queremos desexarvos un Nadal maravilloso. Queremos desexarvos que sexades moi, moi felices. Que estedes coas vosas familias, amigos, coas vosas veciñas e veciños, que sonriades moito, que desfrutedes da nosa maravillosa gastronomía, mercade, producto local. Tamén quería desexarvos que no ano 2023 poidamos sair de todas estas situacións difíciles que temos vivido, que poidamos seguir transformando a provincia, vivindo neste paraíso, con todos os dereitos, con todos os servicios, con emprego, con dignidade de vida. Desexo que se cumplan os vosos soños. Bo Nadal e un moi, moi, moi feliz 2023.